y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión Ferrol. Hoy vamos a seguir repasando cómo ha sido el inicio de mandato en uno de los concellos de la comarca, en este caso del Eume, como ya hemos hecho con otros municipios de esta zona de Galicia. Hoy tenemos con nosotros al alcalde de Pontedeume, Bernardo Fernández. Alcalde, muy buenas tardes y bienvenido a Espacio Abierto. Buenas tardes. Bueno, pues hablaba yo de este inicio de mandato. Ya son aproximadamente 4 meses los que el Partido Socialista lleva gobernando en Pontedeume después de un cambio de color político. Anteriormente hay que recordar que estaba el Partido Popular en el gobierno. ¿Qué balance puede hacer de este inicio de mandato? Ben, pois inicialmente todo un reto, porque traballar para mellorar a vila na que un naceu, na que un se criou e na que un reside, lógicamente sempre é un reto e é moi gratificante, non? E o balance, dende logo, eu sempre digo o mismo cando me preguntan moitos veciños e compañeiros, non me atopei nada que non me esperara. Eso non quere dicir que todo o que me atopara fora bo, sino que, bueno, o feito de que xa estivera na oposición como concellero durante os últimos anos, pois me daba xa un certo coñecemento de como se atopaba o Concello de Pontedeume e cales eran as eivas que nos íbamos a topar, vale a redundancia, ao chegar ao goberno. Efectivamente, xa hai cuestións cas que non contábamos, porque, por desgraza, non fluía moita información no anterior mandato entre goberno e oposición, pero, bueno, repito, para min é todo un reto traballar para mellorar a vila e a calidade de vida dos meus veciños. ¿Se ha encontrado, alcalde, quizás en algún área alguna sorpresa o algo inesperado? Sí, dende logo, é dicir, a nivel económico atopámonos algunha sorpresa, se ben é certo que polo anterior goberno se dicía que non tiñamos, ou que tiñamos débeda cero cos bancos, e iso é certo, había débeda cero, porque non debido a que fora unha boa xestión, sino porque os créditos que había concertados do pasado pois foron vencendo pouco a pouco, pero si hai unha situación económica bastante complexa. Tivemos que realizar un plan económico financiero durante este ano e un plan de axuste que se vai incumprir, porque non houve un control do gasto durante os 6 primeiros meses do ano. Nós, lógicamente, cando chegamos á alcaldía, topámonos con que prácticamente o 70 e pico % do orzamento xa estaba gastado, polo tanto, tivemos que facer un exercicio de contención do gasto bastante importante, non? E de aforro, para intentar, na medida do posible, que ese desaxuste que nos vamos a topar a fin de ano pois fora o menor posible, non? Pero, bueno, sí que hai determinadas cuestións, por exemplo, co tema da gardería municipal, que nunca se nos comentaran, e que ahora topamos con que vamos a tener que asumir un coste moi elevado para esa infraestructura, é dicir, nos temos que asumir a urbanización dunha parcela que nos costa 150.000 euros, a instalación dun novo patio cuberto no Ceico Cero Freijomil que nos costa outros 80.000, e outros 20.000 de desmontar o patio actual, e iso temos que sumarlle un 40% do coste total da obra que tamén temos que asumir, é dicir, isto rondará uns 600.000 euros, unha cifra que actualmente é inasumible por parte do Concello, se temos que sumarlle pois a aportación que deberemos realizar ano que ven tamén para o mercado municipal. Por tanto, sí que había certa irresponsabilidade por parte do goberno anterior asumindo compromisos que non podían asumir, é dicir, porque económicamente eran inasumibles para as arcas municipais. Temos que recordar que Pontedeume leva dende o ano 2009 sin orzamentos, con un orzamento prorrogado e con un orzamento irreal. Estamos traballando con un orzamento de 8 millóns de euros cando o orzamento real é de 5 e pico, non chegamos aos 6. Por tanto, iso fai que temos moitos axustes e repito que aqueles compromisos adquiridos en moitos casos por anterior goberno baseándose nunha estimación de ingreso totalmente irreal van a ser difícil podelos asumir. Por tanto, neste caso, tenemos que facer unha redefinición quizáis do proxecto da negociación co Consorcio de Igualdade e Benestar para intentar buscar algunha saída que nos permita asumir a nosa parte, pero non dende logo nunha cantidade como esta que como comentar. Este é un exemplo, non, de outros moitos que nos atopamos ao chegar á alcaldía. Hablaba antes de la situación económica, alcalde, ¿qué medidas de ahorro ha aplicado su gobierno en este tiempo y de qué forma cree que se podría mejorar esa situación económica? Ben, a principal e a primeira medida de aforro que adoptamos tan pronto chegamos ao goberno foi a reducción dos salarios e das dietas dos membros da corporación. É unha medida que nos vai permitir aforrar 30.000 euros ao ano. Tamén estamos renegociando todos os seguros que ten concertados o Concello que as distintas compañías aseguradoras, e levamos aforrados uns 8.000 e creemos que ao longo dos próximos meses poderemos aforrar tamén entre 8 e 10.000 euros máis. Levamos tamén a cabo unha serie de medidas de contención do gasto porque por parte do anterior executivo se tiraba moito de empresas privadas para realizar determinados traballos que terían que corresponder, o que mellor dito, que correspondían aos empregados municipais. O que fixemos, foi revertir un pouco esa situación e que foran os propios empregados municipais os que levasen a cabo determinadas actuacións, sobre todo de vías e obras, e ahora no verán que tivemos xente contratada a través do Risga e do INEM,
varios albaneles, pois podemos realizar moitas actuacións cun coste pois moi inferior ao que lóxicamente teríamos se o tiveran que desenvolver algunha empresa privada. A mellor disto, lóxicamente, para mellorar os ingresos do Concello, lóxicamente, temos que adoptar determinadas medidas tendentes, pois, precisamente, a mellorar eses ingresos, non valga a redundancia. E entre esas medidas está, como dixen, a de reducción dos gastos da corporación, a de unha mellor xestión dos gastos e os ingresos, controlando aqueles gastos que igual poden ser superfluos ou que igual nos últimos anos non se atendeu debidamente e, por tanto, no caso dos seguros, pois si había posibilidades de renegocialos e así sucedeu, e tamén con determinadas medidas, entre elas, basicamente, a concesión de licencias. É dicir, no área do urbanismo tínhamos un problema moi importante cun retraso, unha acumulación de traballo brutal dos últimos anos. E o que estamos facendo nos últimos meses foi reforzar precisamente esa área coa contratación de máis persoal, neste caso dunha administrativo para urbanismo, e conseguimos que nos últimos 4 meses recadar máis que nos 6 meses anteriores vía licencia urbanística. Ainda que estamos moi lonxe da estimación de ingresos que tiña o anterior goberno nese orzamento no 2009, que era de 190.000 euros, e como exemplo no 2014, no ano pasado, só recadamos 9.600 euros. É dicir, de 190.000 que había previsto, só recadamos 9.600. Afortunadamente, agora nestes 3 meses, elevamos aproximadamente uns 20 e pico mil euros. Estamos moi lonxe desa cifra de 190.000, pero sí vamos avanzando, e, polo tanto, eso, pois, lóxicamente, redondará positivamente nas arcas municipais, porque temos miles de euros a día de hoxe paralizados en licencias urbanísticas dende o ano, algunhas delas do ano 2012 e 2013, que temos que, lóxicamente, facer un esforzo, como digo, na dotación de persoal e medios técnicos e humanos nese área para poder recadar máis, lóxicamente, repito, eso será moi beneficioso para as arcas municipais. Bueno, y ahora que me habla el alcalde de las licencias urbanísticas, le quiero preguntar por un plan importante para Pontedeume, que como también lo es para cualquier concello, ¿no? El plan de urbanismo. ¿En qué situación actual se encuentra este proyecto? Ben, o plan xa está para a súa aprobación definitiva. Sabes que a aprobación definitiva dos plans compete única exclusivamente a Xunta de Galicia, non? No mes de maio, que nos recordase, remitía o plan para a Secretaría Xeral de Urbanismo para a súa aprobación definitiva. Transcorrido un tempo, nos enviaron unha comunicación que había que facer unha serie de modificacións, realizáronse esas modificacións, volveuse a remitir, nos volveron a enviar outra comunicación, porque había unha cuestión, cunhas diligencias do plan e demais que había que modificar, realizouse, e remitimos algo máis de 2 semanas, para, precisamente isto que decía, para a súa aprobación definitiva. Eu, lóxicamente, non podo dar unha data para a súa aprobación, porque non depende do Concello, porque, aparte, digamos que a experiencia nos indica que non podemos facer ese tipo de apreciacións, porque, lóxicamente, sempre que se dá unha data nestes casos, cando depende de outra administración, suele non cumprirse, non? Pero neste caso, sí que a Secretaría Xeral por lei ten 3 meses para informar o documento e para proceder á súa aprobación definitiva se non houbera ningún tipo de problema ou cuestión a modificar. Xa se esgotou un mes dese prazo coa comprobación da integridade documental do documento, e agora entendo que dentro deste prazo de 2 meses, xa hai uns 10 días, 15 que está no seu poder, pois debería, se non houber ningún problema, que estar aprobado. Pois repito, depende a Xunta de Galicia única exclusivamente a súa aprobación, e eu confío en que dende a Secretaría Xeral de Urbanismo se faga o posible para aprobar un plan que levamos tantos e tantos anos esperando. ¿Y qué objetivos tiene este plan de urbanismo, alcalde? Pois, entre outras moitas cousas, liberar para a construcción de determinadas zonas da vila, é dicir, a día de hoxe temos moitísimos veciños que están esperando a que se aprobe ese plan para poder presentar proxectos de construcción, sobre todo para vivendas unifamiliares e demais, non? Por lo tanto, é moi positivo a súa aprobación tanto para o Concello, porque redunda, como dixen anteriormente, nun maior incremento dos ingresos, pero tamén no propio veciños, porque moitos deles levan anos esperando a que se solvente o problema que nos xeraban as normas subsidiarias do ano 86, que lóxicamente teñen certo desfase transcorridos tantos anos. Por lo tanto, é capital para o Concello de Pontedeume e para o seu desenvolvemento urbanístico, tanto presente como futuro, que podamos contar con ese documento e que podamos facelo máis canto antes. Bueno, sin duda un plan importante para los vecinos. Y hablando de los vecinos, le quiero preguntar por las últimas cifras que en el ámbito del desempleo que arrojaba la Xunta de Galicia. En el Concello de Pontedeume aumentaba en 25 el desempleo, situando en 580 las personas que buscan un trabajo. ¿Qué primera valoración hace de estas cifras, alcalde? Non, de logo, calquer incremento do paro é unha cifra negativo para calquera sociedade, e máis nos tempos que corren. Lóxicamente, nos concellos non temos competencia directa no emprego, pero sí temos fórmulas
fórmulas ou se temos mecanismos para incidir directamente na creación de emprego, non? Entre as cuestións que nós temos pendentes para, digamos, revertir esta situación está reforzar e revitalizar o centro de formación de forendes, que nos últimos meses, bueno, xa estamos a desenvolver algún curso, de feito, ahora temos alrededor dunhas 20 e pico persoas que están facendo un curso de xardinería e de técnicas forestais, etc., financiado tamén pola Xunta de Galicia, pero tamén Ponteme, que é unha vila turística cun incrível potencial, non? A todos os niveis, dende logo desenvolver esa faceta turística é importantísimo para a nosa vila e iso é unha xeradora de emprego, non? Nos, entre as propostas que tiñamos, e falo de determinadas cuestións concretas, está a de sacar a concurso determinadas propiedades que ten o Concello para que se poidan instalar aí locais de hostelería, fomentando, lógicamente, que se contrate a veciños da nosa vila e tamén xerando riqueza, ademais de que melloramos un pouco máis o atractivo de Pontedeume. Lógicamente, con estas medidas temos que ir parexas, o que medidas encamiñadas a mellorar a imaxe da vila, do ornato público, non? A política do detalle, que decía un compañeiro meu xa hai anos, que lógicamente nos últimos anos estuveron bastante desatendidas, non? E Pontedeume é unha vila, como repito, que ten un incrível potencial, lógicamente temos que facer un esforzo por poñela, digamos, máis decente do que estaba hasta os últimos anos. E lógicamente despois temos un polígono industrial que está por desenvolver. Nos últimos días chegou unha licencia para instalar unha nova empresa e o que estamos a facer do Concello xa non é dar pasos en canto a incentivar que se instalen empresas na nosa vila, sino sair nós directamente a buscar inversores. É dicir, un empresario que me comentaba estes días que había certa xente interesada, bueno, pois o que fixen foi xa poñerme en contacto directamente con eles para explicarles un pouco cales son os incentivos que temos pensado dotar ao longo dos próximos meses e que nós, por exemplo, na concesión de licencias é prioritaria, por exemplo, a instalación de empresas, porque son xeradores de emprego e de riqueza, lógicamente, temos moito interés en que o polígono de Pidireiro se poda desenvolver e podamos ter ateigado de empresas no menor tempo posible, lógicamente. Bueno, para luchar contra el paro, alcalde, también el Concello de Pontedeume está trabajando en la vía de la contratación de personal en la propia administración local, ¿no? Es otra, digamos, otra medida, ¿no? Sí, unha das cuestións que nos atopamos ao chegar é que a nivel laboral e de persoal o Concello estaba nunha situación pésima, é dicir, nos denunciamos ao longo dos últimos anos que a política de persoal do anterior goberno estaba a ser nefasta, xa non só porque incidía directamente nun mal funcionamento da propia administración, sino porque ese mal funcionamento o padecían ao final os cidadáns, é dicir, antes poñía o caso do urbanismo, non? A xente leva anos, en algún dos casos, esperando por licencias. Que se fixo? Pois contratar unha persoa máis para que poida mellorar un pouco a xestión que se fai dende ese área. O mesmo nas áreas de tesorería e secretaría, tamén secretaría, digamos, é o corazón do Concello, todo pasa por ali, incluso o propio goberno, por moi boas intencións e iniciativas que queira poñer en marcha, se chegamos ali, aquelo está atorado porque hai un volumen exagerado de temas pendentes que non dan saído porque non hai persoal para desenvolver, lógicamente, non temos nada que facer, non? Por iso, o que fixemos agora é sacar tamén a concurso unha praza de técnico de administración xeral para urbanismo, unha persona que se dedica a tramitar e que tamén intentaremos que este pendente do BOP, do BOE e do DOGA de todas aquelas subvencións que salgan para concellos e que nos podamos recoller, é dicir, alguén que se dedique, ademais de tramitar todas aquelas cuestións relacionadas ca secretaría, que se dedique tamén a captar todo tipo de inversións. A seguinte, digamos, a incorporación que temos prevista é a dun tesorero municipal. Pontedeume leva 2 anos e pico sin tesorero, non? Non se cubreu esa praza por parte do goberno e iso nos levou a unha situación na tesorería insostible. Temos agora mesmo 5 millóns e pico de euros pendentes de cobre e outros 5 millóns e pico pendentes de pago, algúns deles dos anos 80 incluso, non? Por lo tanto, temos un problema no que estamos a perder ingresos porque moitos deles se aplica o principio de prescripción e xa son incobrables, non? E compre que no menor tempo posible empecemos a reforzar ese área porque senón os problemas que vamos a ter no presente e no futuro van a ser gravísimos, porque, repito, temos un montón de incobros e de falta e de pago, perdón, e de pendentes de pago dun volumen moi considerable. E a día de hoxe penso que pode haber igual tamén 1 millón e pico de euros aí paralizado, que lógicamente, se o tivésemos saneada a tesorería non estaríamos nesa situación. Todo este tipo de cuestións que estou comentando veña a confirmar o que xa decíamos, é dicir, repito, que dicín inicialmente, que a política de persoal do anterior goberno era nefasta e ademais que aquilo que dicían que non se podía contratar persoal era falso, é dicir, ou polo menos era relativamente falso.
caso. Si é certo que hai determinadas áreas que o Ministerio de Facenda non nos permite contratar persoal, pero hai outras que son necesarias para o correcto funcionamento do Concello e, repito, nas autorizaron para a contratación deste técnico para urbanismo e entendo que nos van a autorizar tamén para a Secretaría, polo tanto, non era certo que non se podía contratar, senón que era unha decisión do anterior goberno. Sirva como exemplo que actualmente temos 140.000 euros en sentencias perdidas co persoal municipal que temos que pagar. E temos unha sentenza pendente ahora de outros 90.000 euros polo despedimento dunha traballadora tras unha baixa maternal, que previsiblemente, polo que nos din os abogados, pode ser que a perdamos. Por tanto, estaríamos en torno aos 230.000 euros en sentencias perdidas, de cuestións que se sabía perfectamente que se iban a perder, pero parece que a responsabilidade de quen gobernaba naquel momento non lle permitía ver que, ao fin de contas, quen pagaba eran os veciños e veciñas de Pontedeume, non? E é unha das cuestións, unha das patatas quentes, por decirlo de forma coloquial, que tenemos que afrontar ao longo dos próximos meses. Hablaba antes, alcalde, de su preocupación por mejorar la imagen del Concello de Pontedeume. Hay un edificio emblemático que además también sirve para generar riqueza, como es el mercado municipal. En el anterior mandato asistíamos a un acuerdo entre gobierno local, Xunta y Diputación. Ahora mismo, ¿qué obras están previstas en este edificio? Ben, continuamos co proxecto do anterior goberno. Que pasaba? O anterior goberno firma un protocolo que non é en convenio, é un protocolo en a mera declaración de intención, sin validez xurídica, o 17 de marzo. Ese protocolo establecía que tiña que entregar o Concello un proxecto de execución en 100 días, nun prazo de 100 días, á Deputación e á Xunta de Galicia para a posterior firma do convenio, que xa sería o documento con a validez xurídica para poder levar a cabo todas as actuacións. Ben, nos chegamos o 15 de xuño á alcaldía, cando quedaban apenas 10 días para rematar ese prazo e non había proxecto de execución. Por lo tanto, incumpriuse ese prazo, ainda que tendo en conta que era un protocolo, nas dúas administracións nos dixeron que non había problema, por retrasarnos un pouco. Se falou ca empresa redactora e penso que, quero recordar, que o proxecto de execución desa obra chegou a finales do mes de xullo, se lle remitiu ás dúas administracións para o seu estudo e a patrimonio, porque, lóxicamente, como ben sabedes, o mercado municipal de Pontedeume é un edificio protegido, non? E ten que contar a actuación cos informes favorables de patrimonio. Ben, o informe de patrimonio favorable a esa actuación chegou hai 10 días. Por tanto, a mí me chama moitas veces a atención cando do Partido Popular un mes se di que as obras xa terían que estar empezadas. Iso é rotundamente falso e eles o saben, porque a tramitación dunha obra destas características, sobre todo tendo en conta que cando eles salen do goberno no 15 de xuño non había proxecto de execución, non había autorización de patrimonio, non había unha partida consignada no orzamento para a aportación que tiña que facer o Concello, que era de 500.000 euros, e non había asinado ningún convenio, é imposible que as obras iniciasen no mes de setembro. Totalmente imposible. E iso sería imposible gobernase quen gobernase. Que é o que fixemos? Renegociar ese convenio con a Xunta de Galicia e a Diputación para facelo realista. É dicir, de nada sirve que eu asine un convenio 2015-2016 cando sei que os 150.000 euros que tiña que aportar a Xunta neste ano non iban a poder justificarse dentro dos prazos establecidos, porque era imposible e así lo trasladaron os técnicos correspondentes. Por lo tanto, que fixemos ao longo dos últimos semanas? Reunirnos novamente Diputación e Dirección Xeral de Comercio, e chegar a un acordo no que se firmará un convenio que será 2016-2017, no que aportaremos as mesmas cantidades porcentualmente ás tres administración, que rondarán os 380.000 euros o ano que ven cada unha das tres e 150.000 cada unha das tres no ano 17. O convenio, eu penso que igual a menos de un mes ou un mes como moito poderíamos ter xa asinado, non? E, polo tanto, iniciarse aos trámites para a contratación do mesmo, toda vez que xa contamos co informe favorable de patrimonio, hai unha pequena modificación que nos solicitaron, que nada, unha cousa que non influe para nada no proxecto, que se pode asumir e que realizarase sen ningún tipo de problema. E despois temos a negociación do edificio da Agraria, que o seu derribo é necesario e imprescindible para cometer a obra e que foi un terreo donado polo Concello de Pontedeume no ano 56, que recordar, para a Hermandade de Labradores, e nese acordo se establecía que se algún día desaparecía esa Hermandade de Labradores, automáticamente revertiría de novo no seu legítimo propietario, que era o Concello de Pontedeume, neste caso os veciños e veciñas de Pontedeume. Ben, nos informamos deste acordo ou da existencia do mesmo ao anterior goberno durante a pasada legislatura. O anterior goberno non fixo caso e decidiu pagar o que pedía a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia nos pedía 60.000 euros, dos cales nos descontaba un local que nos lle cedíamos por parte do Concello durante 75 anos e teníamos que pagar finalmente 40 e pico mil euros. Ben, eu entendo que entre administracións temos que comportarnos de forma responsable e non como piratas, é dicir, se hai un acordo do ano 56 que establece que eso era do Concello de Pontedeume e que automáticamente ca desaparición das Hermandades de Labradores revertiría de novamente no seu legítimo propietario, entendo que a Xunta de Galicia debería ser máis responsable
responsable e xenerosa cos veciños e veciñas de Ponteme, non con este goberno, que eso é o de menos, sino cos veciños e veciñas de Ponteme, porque eso foi noso. E non é de recibo que nos teñamos que pagar agora uns cartos por algo que xa era noso. Nos estamos dispostos a ceder incluso de por vida un local no Forendes, é dicir, quid pro quo, nos cedemos un local a cambio de outro local, pero non nos parece de recibo ter que pagar 40 e pico mil euros. Ahora solicitamos a para a consecución deste fin unha reunión coa Consellería de Facenda, que é quen leva esa cuestión. Desgraciadamente, porque xa o poden ver nos últimos días, non contamos nesta negociación ou non vamos a contar co apoio do Partido Popular de Pontedeume, que xa di que vamos que ter que pagar sí ou sí. Me parece unha auténtica irresponsabilidade, porque, tendo en conta, ademais, que a Xunta de Galicia está máis do Partido Popular, lóxicamente, chegar a unha negociación deste tipo, co apoio e respaldo de todos os grupos da corporación, facilita moitas cousas. Se non ter o principal grupo da oposición, que ademais é do mesmo cor que o da Xunta de Galicia en contra, non axuda. Pero, bueno, é un exemplo máis de que quen estaba gobernando Pontedeume ata hai uns meses e agora está na oposición, continúa a facer prevalecer outros intereses que non son os dos veciñas e os veciños de Pontedeume, polo menos a defensa dos intereses e da economía municipal, que é o que teria que facer, poñerse do lado do goberno local nesta negociación para intentar non ter que pagar ou aforrar as arcas municipais e, polo tanto, a todos os seus meses e aos meses 44.000 euros. Lógicamente non vamos a contar ca súa axuda, pero nos temos que seguir adiante con esta negociación. Bueno, alcalde, ahora que hablamos de la Xunta de Galicia, además de ese apoyo en el mercado municipal, ahora que van a presentarse, se están presentando ya esta semana los presupuestos autonómicos, ¿espera alguna aportación más del gobierno gallego? Sí, lógicamente, no seu protocolo a Xunta de Galicia establecía 150.000 euros por o ano 2015, que ahora se van a trasladar ao 2017, e ahora espero, porque así teño compromiso e non teño motivos para dubidalo, que se establezan, bueno, no orzamento deste ano 2016 os 380 e pico mil euros que lle corresponden da asignación ou da aportación da Xunta de Galicia para o vindeiro ano 2016 en canto á obra do mercado municipal. Lógicamente temos algúns problemas de saneamento e demais que tamén trataremos con Agua de Galicia para intentar que haya algún tipo de aportación por parte da Xunta de Galicia a ese respecto e poder solventar determinados problemas que temos, sobre todo na zona de Boebre e na praia de Ver, cos vertidos, que temos que construir unha depuradora e, lóxicamente, se pudermos contar con unha financiación por parte da Xunta de Galicia, se non para a totalidade, para a parte das obras, sería moi positivo. Bueno, alcalde, acabamos hablando en esta entrevista de un lugar, yo creo que emblemático y además bello, ¿no? En el ámbito del medio ambiente, como son las fragas de Leume. Ahora mismo, ¿cómo describiría el estado de este espacio que sufrió un incendio hace pocos años y qué propone en cuanto a su gestión para el futuro? Vale, empezando polo final, eu penso que Pontedeume e a comarca do Deume en xeral levaba moitos anos vivindo de espaldas ao Parque Natural das Fragas do Deume. É dicir, eu sempre poño o mesmo exemplo, como estarían as fragas do Deume se estiveran no País Vasco ou en Cantabria ou en Asturias, non? É dicir, penso que faltou por parte das distintas administracións unha aposta clara e decidida por unha explotación responsable, lóxicamente, porque se trata dun parque natural, pero sí por unha explotación turística do parque. Pontedeume é a principal porta de entrada a ese parque, e penso que nos últimos anos vivimos de espaldas a esa situación. É dicir, non se concibe que un concello que ten un parque natural prácticamente cando fai unha descripción das potencialidades as que conta turísticamente sexa unha máis, é dicir, se pasa por riba como calquera das outras, cando eso non é de recibo. É dicir, temos un increíble potencial que lóxicamente temos que desenvolver. E a nosa intención, lóxicamente, cos concellos que están tamén dentro do parque, ca colaboración da Xunta e da Deputación, é establecer mecanismos que poidan desenvolver unha oferta turística do parque de nivel. Temos que empezar por mellorar os accesos. O acceso ao Parque Natural das Fragas do Deume por Pontedeume non é o mellor acceso dos posibles. É dicir, nós ahora esperamos contar ca axuda da Diputación e da Xunta de Galicia para aglomerar a parte que nos queda dese tramo, que xa se realizou unha parte este verán, pero tamén intentaremos conseguir unhas beirarrúas, porque tendo en conta que é un parque natural debemos favorecer que a xente poida ir camiñando ata o parque sin xogarse a vida, como está a suceder nos últimos anos, e, por tanto, na parroquia de Hombre, que é a que dá entrada, nos vamos a loitar para que se poidan construir unhas beirarrúas, ainda que é unha estrada de titularidade provincial. Esperamos poder contar a través de algún tipo de convenio que plantexaremos nos próximos meses tamén ca colaboración da Xunta de Galicia.
lóxicamente, desde o Concello xa estamos a facer un esforzo na promoción turística que, lóxicamente, se verá incrementado ao longo do ano que ven cos orzamentos, non? Porque estamos a elaborar uns orzamentos nos que, entre as prioridades deste goberno, está a promoción turística da nosa vila, como decía antes, cun plan de ornato público que mellora a imaxe do casco e as parroquias, pero tamén abordando a situación do parque e a promoción do parque natural. Temos a fortuna de que, como non somos o único concello, pois podemos levar a cabo incluso este tipo de promoción conxuntamente cos concellos do parque, e sobre esa cuestión incidiremos. Sobre a problemática surgida no parque nos últimos meses co tema dos propietarios e demais, eu estou totalmente de acordo co comentaba outro día o alcalde da Capela, é dicir, no País Vasco en Cantabria existen parques naturais que tamén teñen propiedades privados, o sea, propietarios privados, digamos, de parte do parque, aos que se les compensa, é dicir, se eu teño unha propiedade que non podo facer uso dela, que teño restringido calquer tipo de uso, o normal é que a administración ou ben adquira esa propiedade ou ben me compense, porque non ten sentido que eu pague por un monte se non lle podo sacar ningún tipo de rendemento. Entón, hai que haber dos opcións, repito, ou ben que se me adquira por parte da administración correspondente esa propiedade, ou ben se me indemnice. E esa proposta que fixemos dentro do Concello Socialistas do Parque Natural, non, que temos parte do parque, e que a Consellería é unha cuestión que non depende dos técnicos, é unha cuestión, unha decisión meramente política. É dicir, a Xunta de Galicia, que lle pode supoñer na Xunta de Galicia no seu orzamento establecer unha partida para a compensación deses propietarios dentro do que son os orzamentos, o global dos orzamentos da Xunta, pois unha cousa mínima, gastamos cartos en cousas moitas veces bastante máis innecesarias. Por tanto, aposto e apoio as reivindicacións dos propietarios das fragas e apoio a proposta de que por parte da Xunta de Galicia ou ben se lles compense ou ben se adquiran eses montes. O que non é de recibo é que eles estén dentro do parque, eles son os responsables de que o parque pervivira ata a actualidade, porque o Parque das Fragas do Eume non foi parque natural toda a vida e, polo tanto, non estaba protegido. E se conservou ata a actualidade foi polo esforzo e polo compromiso dos propietarios e, polo tanto, penso que dentro da administración debería ter en conta tamén esa situación, ese feito e compensalos os problemas que lle xera e a falta de sacar certo rendemento, non, a esas propiedades. Pues sin duda un parque, como decimos, emblemático y que pues económicamente para Pontedeume significa mucho. Bueno, veremos qué sucede en ese entendimiento, en ese conflicto entre propietarios y administración autonómica. Bueno, alcalde de Pontedeume, Bernardo Fernández, ha sido un placer tenerla aquí esta tarde con nosotros para repasar la actualidad. Muchas gracias. Gracias, y a ustedes también. Gracias, como siempre, por su atención, y ya saben que pueden ver este y otros programas en nuestro canal de televisión a la carta de YouTube. También nos pueden seguir por Facebook y en directo en nuestra página web tvferrol.es. Muy buenas tardes y hasta luego.